Bueno, estamos outra vez ante un novo acto de propaganda do Partido Popular, ao que nos ten acostumbrados cada vez que presenta unha proposición non de lei ou cada vez que lle fai unha pregunta ao goberno. E digo que esta iniciativa é mera propaganda, non só porque propón que a Xunta informe o Parlamento dos resultados do estudo piloto do programa Conecta 72, xa que só faltaría. É obrigado o Goberno informar sobre o estado dun programa piloto implantado no noso sistema de saúde, con lo cual, increíble que o Partido Popular que sustenta o Goberno teña que traer unha proposición non de lei a este Parlamento para decirle ao Goberno que ten que informar. Sí, señor Santalices, ten razón, o Goberno non informa, ten razón, hai que pedirlo por escrito e en pleno. Senón tamén, e propaganda tamén, porque propón de xeito indefinido valorar a posibilidade de facer un cronograma de implantación desde o programa dos Sergas. Facelo. Ahora, cando, en que plazo, como, facelo. E, sin embargo, xa Feijóo anunciou que este programa está en marcha dende o 13 de abril, sen ter consultado o personal de enfermería e con carencias no seu plantexamento. O primeiro sería que o goberno galego tivese escoitado o personal sanitario, a quen habitualmente non escoitan. Pero, ademais, dicimos que é unha proposición propaganda porque se escoitaran o personal sanitario, o primeiro que farían non sería instar a que se implante xa este programa, senón a aumentar o personal de enfermería na atención primaria. A filosofía de complementar a atención dos pacientes a través dun seguimiento no domicilio é adecuada, pero debe basearse sobre un sistema sanitario público ben xestionado con recursos e persoal suficiente. Non debería Xunta imporlles aos profesionais sanitarios que sofren os recortes un novo cometido sin atender antes as carencias de medios e persoal. Este programa de seguimiento telefónico conta con carencias graves, como a falta de conexión entre atención primaria e atención especializada da que ven o paciente, ou a imposición de citas de xeito administrativo sen poder o persoal de enfermería adecuadas á súa axenda e con escaso tempo para estudar o historial do paciente. Na práctica, o que superaba o programa Conecta 72 era unha sobrecarga de traballo nos centros de saúde e unha peor calidade na atención sanitaria. Volvendo ás valoracións feitas polo personal sanitario, a súa opinión sobre Conecta 72 non foi moi positiva, a pesar de que o presidente Feijóo presumide que os profesionais sanitarios están satisfeitos co servizo. O dito, dende a Xunta non escoitan o persoal dos Sergas. O personal de enfermería coincide en denunciar a premura en pôr en marcha o programa sen medios, sen información e sen formación previa ás profesionais que o teñen que atender. Dende o SATSE ata CIGA, os sindicatos da sanidade critican a posta en marcha, como se puso en marcha este programa, e espero que non volvan a dicir, como din sempre, que se a oposición está en contra da atención, non é en contra do programa, sino da posta en marcha dun programa de costas a quen ten que levar adiante ese programa e sen escoitar os profesionais. As profesionais, según declaran, apenas, e o digo literalmente, según consta nunha declaración do sindicato SATSE, apenas podemos facer o indispensable agora mesmo, e isto é pretender que nos dupliquemos. Por outra parte, presenta insuficiencias como a falta de conexión entre atención especializada, algo que debería administrar unha enfermería xestora de casos, figura que non existe. Avisa tamén de que o programa está destinado a fracasar, pois impónlles ao personal de enfermería citas que deben de preparar, sacando tempo do seu traballo e interrumpindo a súa xornada laboral. En Ourense denuncian que a posta en marcha desta medida foi mera propaganda electoral de cara ás municipais. En Ourense denuncian tamén as profesionais na enfermería que o programa Conecta 82 non leva implícita atención a domicilio, algo que queda a criterio do persoal paseándose nos informes. En resumo, teñen a cara de presumir do programa Conecta 72 cando o personal sanitario les advirte que non dá para máis. Teñen a cara de sobrecargar as plantillas de enfermería cun novo cometido cando non cubren todas as plazas que se xubilan ou cando o persoal do Serga sufre contratos lixo por días ou mesmo por horas. Polo tanto, xa non teño tempo para máis, vou falar da miña emenda, que é unha emenda de sustitución do punto número 2, porque o punto número 2 da iniciativa di valorar a posibilidade, é dicir, valorar a posibilidade de facer, é dicir, non di nada,
valorar a posibilidade de facer. O sea, é como non decir absolutamente nada. Por lo tanto, o propoño que sea sustituído e espero que o Partido Popular deixe ese de propaganda se acepte. Moitas gracias, abrir... señora Martínez. Vale, de acordo. Moitas gracias, está por escrito. Gracias. Vale.